participando ou dirixindo un congreso desa naturaleza. Eu penso que todos, máis ou menos, e sobre todo os galegos, os vos galegos, creen nas meigas. Ninguén se atreve a negalo, polo menos en público. Poderán pensar ou dicir por quedar ben, porque algúns pensan que é unha especie, un xeito de contracultura ou de subcultura, pero non é certo. A realidade, no fondo do tema, o que latexa é unha verdade, e é que nós, en Galicia, temos unhas crenzas que están no máis profundo do noso ser, que son unha realidade e que, aínda que queiran negarse, non poden, porque afloran, aínda que a xente non queira. Hoxe perdeuse, ademais, o medo a tratar estos temas, e nós o facemos en plan divulgativo, porque o queremos é que chegue ao máis profundo da xente dunha maneira clara e sin dúbidas ningún xeno. A xente pode pensar, ou, mellor dito, preguntar o que queira incluso. Nós tratamos de abranguir o maior número de temas posibles e todos os anos traemos xente nova e cambiamos de temas. O temario da parapsicología ou das paraciencias é moi abundoso e é moi difícil de metelo todo nun só congreso. De ano en ano, repito, o que tratamos é de meter novas cuestións e que a xente vaya afondando nelas sin terlle medo, non pasa nada. Sin embargo, señor Moscovich, a mí dá a sensación de que hai bastante camelo en todo isto, e que hai bastante intrusismo, que hai persoas que sen ningún tipo de coñecemento científico se meten no mundo da maxia, da bruxería, da parapsicología. ¿Ustedes fan alguna escolma, teñen algún tamiz especial para seleccionar os convidados a estes congresos? Pois sí, nós temos un tamiz, como ti ben dís, e é que, primeiro, ten que ser xente que non ofreza ningún tipo de dúbidas nese senso. Xente que nós sabemos que son honrados, son honestos e que desenrolan o seu que facer dun xeito, digamos, normal. Normal como un debe de desenrolar calquel tipo de profesión. E logo, pois, tamén nos vemos obrigados a veces a prescindir de xente que consideramos moi importante, moi interesante, pero que non podemos levála ben porque xente no noso país, en Galicia, que non quer salir do curruncho onde traballa, ou xente que non reúne condicións para falar en público. E iso, claro, non cabe dúda que é un hándicap moi serio e nos limita o poder levar algunha xente. Pero quero decir, aproveitando a pregunta, que o ano que ven vamos a levar un home moi famoso que se chama Antón, un curandeiro da loa parte de Ourense. O venres pasado estuve en Alá dando unha conferencia e falaronme del, e según me dixeron é un home que sabe desenvolverse en público, sabe expoñer este os foi, temas. Perdón, vostede foi obxecto dunha reportaxe neste mesmo programa o ano pasado e obxecto de posterior controversia. Sí, médico-científica, porque resulta que este home que decía que curar o cancro, por exemplo, unha enfermidade que realmente moi seria, fixo foi obxecto de denuncia por parte do Colexio Médico de Ourense naquele entón. O que sí é certo, e isto digo yo porque venga a rubricar un pouco as súas palabras do comezo, dicindo que Galicia, que en Galicia hai unha atmósfera especial, que todos queremos nas meigas, o que sí é certo é que os teléfonos botaron fume a continuación da controversia e as chamadas eran, non sei, un 95% ou un 96%, que sei, casi que o 100%, bueno, a favor do curandeiro, xente que fora que realmente... Sí, me refiro neste caso a este home, pero é que nos temos que admitir, e eu coido que toda a xente que está neste momento no estudio, mas a xente que está vendo nas súas casas o programa da TVG, coñece casos reais de xente que curouse a través de persoas como este home ou outros, porque nos en Galicia podemos presumir de ter moi bons curandeiros, pero xente honesta, xente de verdade, xente que trata sobre todo doenzas de osos, doenzas musculares, e son verdadeiros fenómenos, e é xente que está aí aberta, non engaña a ninguén, teñen, digamos, a súa consulta ao público. O que pasa que, como ben apuntabas antes, hai moito aproveitado, hai moito timo e hai moito desalmado polo mundo adiante, e sobre todo en estos temas que abusan un pouquiño da ignorancia do povo. Por eso decía antes que nós o que tratamos con estes congresos é de difundir o que é certo, hasta onde chega a verdade e onde empeza toda a parafernalia do engano e da explotación do home polo home, que neste campo hai moito. Sen dúbida, é misión difícil atopar ese límite onde está a verdade e onde comeza a ser a mentira, porque é unha liña
digamos que demasiado tenue a veces para poder percibirla. Incluso nos mesmos temos auténticos problemas para definir ben cale onde está a verdade e onde non está. Pero é que en todo isto que non é demostrable de un xeito físico, pois temos que creer, pero eu digo sempre o mesmo, é que acaso a nosa fé, a nosa religión, non se basa na fé, non se basa na crenza, é que ninguén que queira saber algo, ninguén que queira curarse, ou ninguén que queira facer algo no seu propio beneficio, non o tendrá nunca, si non cree de verdade, si non ten fé, ninguén pode curarse, ni sequera que vaya ao mellor médico do mundo. Falamos da medicina da universidade. Si eu non creo que o meu médico me vai a curar, é inútil que acuda a él. En isto funciona do mismo xeito. Señor Moscovich, cando se falan de congreso de magia e bruxería, enténdese magia branca, non? Evidentemente, porque digo, porque na Coruña, nesta cidade precisamente, houbo noticias, non hai tanto tempo, de magia negra en algún lugar da Coruña. Houbo, efectivamente. Nos tratamos o tema da magia branca porque nos rexeitamos totalmente a magia negra, rexeitamos incluso para non caer na tentación o espiritismo, todo o que teña relación, non o espiritualismo, porque hai unha confusión moi grande. Que diferencia existe entre espiritismo e espiritualismo? Bueno, o espiritualismo é unha forma de elevarse un mesmo a través do espírito, ou seja, é unha promoción, por decirlo así, do home a latitudes moito máis altas do que habitualmente encontra. A través de médium tamén? Non, cando se utiliza o médium, daquela caemos xa no espiritismo, porque o espiritismo é como ese aspecto espiritual, pero a través da magia negra. O sea, que polo regular, todas as sesións de espiritismo...